Moi ben, ven por aquí, Carlota. Vamos mentre che poñen a presentación, pois Carlota Iglesias Vázquez desde o centro de Galicia, desde Lalín, non? Nacida co bicho dentro por culpa da restauración, próxima ao mundo da analoxía, próxima a restauración co restaurante Cabana, me parece que é, non? Cabanas, restaurante Cabanas, e con formación específica, bueno, con formación de traballadora social e xerontología, pero como tantas personas con formación específica no mundo do viño desde o Instituto Galego do Viño, das primeiras promocións, ademais, me parece, da segunda promoción. Ben, esa é a parte oficial do currículum, a extraoficial, que a mí sempre me gusta poñer unha guindilla aos poñentes, e que fixeches as prácticas no restaurante Atrio de Cáceres, antes ou despois do roubo? Ai, bueno, pois a ver se nos contas algunha interioridade. Entonces, porque en febreiro unha produtora moi grande de Hollywood se puxo en contacto cos delincuentes, que o que son, sí, para facerlle xa un biopic. O sea que hai que ver se poder facer un cameo e ser a sumiller en prácticas de Atrio. Bueno, ela nos vai a contar a súa visión sobre a pregunta que move as xornadas hoxe, sobre a terroir, o sea, a dicotomía entre terroir e territorio, o sea, perdón, entre terroir e variedades, e que a súa experiencia que, digamos, dentro da parte de biográfica máis reciente, ese premio de Madrid Fusión como sumiller e a túa visión global de hacia onde camina a viticultura galega. Entonces, sin máis, pois Carlota Iglesias, adiante. Bueno, hola a todos. Nada, moitísimas gracias por convidarme a estas xornadas. Vai un privilexio para min rodearme desta xente que admiro tantísimo. E bueno, ademais con José Luis, que para min é un dos meus viticultores predilectos, favoritos, e que o quero con todo o meu corazón, e así que nada, para min é un orgullo estar hoxe aquí, de verdad. Bueno, pois nada, como me facía el na presentación, bueno, son Carlota, traballo no restaurante familiar Cabanas, en Lalín. A miña formación, como decía el, pois non tiña nada que ver, non iba dirixido ao viño, sino todo o contrario, traballadora social, funcionaria, nun concello, e podeus imaginar de 8 a 3, maravilloso, pero doume volta ao viño e ao corazón e nada, pois metinme na hostelería, traballando de fines de semana e así, pero bueno, o amor polo viño, pois ás veces polo que faz, pois dache igual esas cousas, entón priorizas pois a túa paixón antes que outras cousas, non? Bueno, pois nada, hoxe veño a falar aquí un pouquiño pois o que importa, non? É dicir, eu creo que o viño final, creo que o máis bonito do viño, como empezaba falando antes, eu creo que é un pouco o que está detrás do viño como tal, é dicir, sí que é verdad que o disfrutamos moito cando compartimos unha botella boa de viño, pero eu creo que máis o que hai detrás, os proxectos, as persoas, todo o que está pois un poquinho en relación co que hai detrás, non? De todo isto. Entón, bueno, pois nada, como vos decía, cando me preguntaron como vía o futuro do viño en Galicia, pois o primeiro que pensei, non foi nin en cifras, nin en dominacións, nin sequera en variedades como tal, pois pensei o que vos dixen, o que me transmite o viño, o que transmite, pois, cando compartes ese punto de felicidade, cando compartes un viño, ao final, sí que é verdad que é algo cotidián, pero tamén é algo de celebración, non? Entón, é máis, eu creo que engancha máis ese punto, ao final, e a historia que hai detrás, non? Eu creo que o viño galego, ao final, ten algo que non sempre se pode explicar. Eu creo que é algo que se sinte. Creo que os galegos, a xente de fora, cando ven a Galicia, pois non sei por qué, pero todo o mundo se enamora de Galicia. Unha vez que ven, sempre quere voltar, non vou desprestixiar outras zonas, pero non é como, pois, eso, outras zoas que pois vas unha vez e non volves. A xente que ven a Galicia, ao final, sempre quere volver. Pois eu creo que co viño galego pois pasa un pouco parecido. Unha vez que entras, unha vez que probas, pois xa non tes marcha atrás, xa queres indagar un pouquiño máis. E, bueno, eu hoxe o que pretendo é
pois, vir a dar, non sei se non veño a dar respostas, senón abrir unha conversa con todos vos. É algo imponente estar aquí, con o micrófono sentada e vendo vos a todos. Para unha persona que non se dedica a isto habitualmente, entón, pois nada, cando querades intervir, pois agradezo volo tamén, E nada, pois eu vou vos falar desde o meu punto de vista. Son unha persona que non fago viño como José Luis, Pepe, que vexo por aí, que vexo aí a varias viticultores que eu non fago viño, eu vou falar desde outro punto de vista, que é quen o vende. Entón, pois, bueno, pois abrir un poquinho esa mira. E nada, eu creo que no que é o título da presentación falaba de que si había que falar de territorio ou variedade. Eu creo que non hai que escoller territorio ou variedade. Eu creo que a mellor o que temos que pensar é e se o territorio, é dicir, unir o territorio e as variedades, non? Eu creo que o que temos Galicia é eso, ao final, que non temos que escoller, que temos o privilexio de poder aunar as dúas cousas. Entón, nada, vamos a adentrarnos no tema, vale? A ver que os parece. Vale. Bueno, Galicia, ao final, creo que non a entendemos mirando mapas, non? É dicir, temos que vela, hai que pisala, cheirala e probala, como di aí, non? Ao final, nós temos un privilexio no que temos unha orografía espectacular, é dicir, temos unhos climas totalmente diferentes en cada zoa, temos unhas variedades completamente diferentes tamén en cada zoa, temos unha diversidade varietal que creo que somos a envexa de calquer zoa vinícola, xa non falo de España, senón creo que do mundo. Ao final temos unhas variedades, unha cantidad de castes autóctonas increíbles. Juanjo, ¿cuántas hai? 50, non? 78, ahora, pois mira. 67 na Vega, de uso cotidiano, pero que non teñan un uso normal e cotidiano, que non sean restringidas a unha zona, a unha práctica, podemos andar por 120. 120 variedades. Es que isto digo todo, é dicir, é que, a ver, sempre poñemos a mira para Borgoña, e Borgoña, ao final, pois teñen 5 variedades, 6 variedades, non sei agora, pero me refiero que teñen moi restringido. Nos aquí temos unha riqueza varietal que isto temolo que defender, era o que falaba antes José Luis. Ao final, creo que nós somos Galicia un pouco isto, e temos que explotalo, non? É dicir, a diversidade varietal. E, bueno, a orografía, ao final. As 5 zonas máis importantes que temos en Galicia, por non meternos nas IXPs tamén, temos suelos, climas totalmente diferentes, e ao final isto é unha riqueza espectacular que creo que temos que defender. E ao final, pois tamén o que temos, creo que é unha viticultura tradicional que gracias a viticultores, como falaba antes de José Luis que estaba aquí, e tantos outros, non? Eso, ao final, é riqueza cultural, que tamén é algo, vamos, que temos que presumir delo, non? Eu falo aquí de viticultura tradicional e honestidade sensorial. Ao final, a viticultura tradicional, por dicirlo de alguna maneira, o traballo en viña que sea dunha maneira o menos intervencionista posible, que sexa o máis cuidado posible, sempre nos vai a dar o reflexo dunhos viños máis honestos, non? Por dicirlo de alguna maneira. Ao final, canto máis trabañemos a viña, menos temos que traballar despois na bodega. E entón, ao final, o reflexo da variedade ou das variedades que estemos elaborando, pois vai nos dar de verdade o resultado da zona, non? Entón eu creo que isto vai moi da mao. Eu creo que a viticultura tradicional evidentemente é moito máis traballosa, non a debemos de perder, porque é o que nos vai a dar un pouco a nosa honestidade sensorial, que creo que é o que nos diferencia de moitas outras zonas de España, por exemplo, xa por non meterme no mundo, vamos. Vale, bueno, aquí
como vos dicía, é unha ponencia un pouco invitando un poquinho a reflexión, non? Porque falaban de como o futuro do viño en Galicia, como vexo. Aquí falo un pouco de como vexo eu como un pouco o que vos dixen, vou centrar nas cinco zonas máis representativas de Galicia, pero bueno, non me olvido das ISPs, pero bueno, é por acortar un pouquiño, non? Al final, aquí o que quero facer é invitar a unha reflexión, non? A ver, territorio vende, pero que vendemos cando dicimos territorio, non? Rías Baixas. Rías Baixas, desde logo sabemos todos, é a dominación de orixe, que se coñece máis a nivel internacional e a nivel nacional tamén. Quizáis sexa, pois eso, a zona que pon un pouco no mapa a Galicia, fora de España, pero creo que ao mellor ás veces están en un punto de risco a nivel de identidade. A isto me refiero a que ao final Rías Baixas é moi amplia, ten 5 subzonas. Todas as subzonas son iguais? Non, sabemos, ao final a zona de Condado do Tea, a zona de Salnés, a zona de o Rosal ou da Ulla, son totalmente diferentes, cada un ten un perfil moi diferente. E hai ás veces, falando non dos pequenos viticultores, nin moito menos, evidentemente, pero das adegas que ao mellor sí que son as que máis nos representan a nivel mundial, que son as que chegan ás veces, os que teñen máis volumen son ás veces as que chegan a máis xente, evidentemente, porque fan máis botellas, entonces a xente pode acceder máis fácil a elas, pois ás veces pecan un pouco de que teñen, pois a mellor o mismo perfil, non? É o que decía antes Mateo, o de as grandes bodegas. Eu non as quero, tampouco creo que se me malinterprete co que digo, ni moito menos, pero ao final sí que é verdad que sigo un patrón a mellor máis gustativo hacia o consumidor final, que o que fan que a mellor non se diferencien tanto as zoas. Non sei se me expliquei, sin meterme mucho fregaos. Vale, pois é un poquinho eso, que ao final, bueno, pois eu creo que sí que é verdad que é importante que pois haxa unha diferenciación, porque sí que hai no que é a dominación de orixen, e creo que é importante que as adegas, aínda que fagas pois un volumen considerable, pois que manteñan un poquinho a esencia de cada zoa. Pero bueno, non é fácil, porque claro, o viño hai que vendelo, entonces hai esa bueno, esa controversia. Vale. Despois, Valdeorras. Bueno, tenemos que o Godellora está de moda. Está moi de moda e, bueno, o que vos digo, é unha fonte importante de ingresos. E que creo que está pasando, que ás veces é un viño un pouquiño máis técnico e que está, pois, perdendo un pouquiño, pois, esa chispa que pode dar, non? Por decir de alguna maneira, ao final Valdeorras é unha zona pois no que deberían pois haber grasa, é unha zona pois cálida que ten ese punto pois eso de máis boca, e hai ás veces que te encontras pois algún viños que ao mellor pois pode ser un godello de Valdeorras ou pode ser de outra zona, por decir de alguna maneira. Son viños pois dunhas veces pois un pouco máis faltos de emoción, por decirlo de alguna maneira, e creo que, bueno, pois ao final creo que é necesario, pois, como decilo, pois, que a mellor darlle un pelín máis de valor a isto e aproveitando que está de moda, pois intentar pois facer esa diferenciación, non? Monterrey, eu creo que é unha das zonas que está onda por descubrir, gracias a... Sale moito o nome, pero José Luis, é que é verdad. Sale moito o nome de José Luis aquí, pero é verdad, ao final creo que lo demostra, é unha gran zona que creo que falta por descubrir porque falta xente que crea no territorio como cree el. Creo que aínda a xente propia, nós, os mismos galegos, e sobre todo a xente dali que ten acceso a poder elaborar viño, creo que non creen no potencial real que hai nesa zona e creo que vai ser unha das zonas totalmente por descubrir daqui a uns anos.
Ribeira Sacra, que pasa con Ribeira Sacra? Vamos, Ribeira Sacra é unha zona que ten historia, que ten nunhas das zonas 18 monasterios románicos, é dicir, creo que é a concentración románica rural máis importante do mundo, e como que a última na denominación de orixe en crearse, do 96, e é como, que pasa? É dicir, ten todo, e como que aínda non está, pero aínda como que aínda non o soupemos vender. É dicir, ao final a xente prefiere pagar 40 euros por un Ribera del Duero que 40 euros por un Ribeira Sacra. Cando a viticultura da Ribeira Sacra estamos así, e a viticultura en Ribera del Duero, sin denostar, ni moito menos, pero é para que me entendades. Entón, que estamos facendo mal aí, non? É dicir, hai algo que falla, hai algo que non acaba de empatizar co cliente final, non? É dicir, que non o entende, non ve que haxa nin que haxa ese traballo, nin que haxa esa calidade, nin que haxa esa variedade de uvas, é dicir, entón, eu aí sí que é un tema que temos que reflexionar de que nos pasa para que non, porque Douro, Portugal é o mismo que aquí, e Douro, pois é un viño que a nivel mundial está recoñecido, non, o seguinte, Priorato é unha zona vinícola, aquí costanos máis, aquí non o vemos tanto, porque aquí costanos máis, porque é un viño máis cálido, máis mediterráneo, e eu creo que non se consumen tanto, porque nós non estamos acostumados a ese tipo de viños, pero a nivel internacional é un dos viños máis prestixiosos, con máis puntos Parker, e etc. E aquí, a Ribeira Sacra, por que non? É dicir, non sei cal é o que nos falla para que non este nese punto de mira a nivel mundial. Empeza ahora, ca chegada de Raúl Pérez, sí que é verdad que fixo aí unha labor importante, e bodegas como Algueira, evidentemente, como Pedro Guímaro, bueno, etc. Pero creo que aínda, non sei, aínda como que sí que é verdad que é algo sorprendente, non? Tendo un dos paisaxes vinícolas, máis bonitos do mundo, e que non este aínda recoñecido como tal patrimonio de UNESCO. E non sei, é como algo... Non sei se algunha vez chegastes a pensalo, se o reflexionastes ou algo, pero a min sorpréndeme de que isto, e aínda por riba, que as bodegas teñen viño na bodega que non o dá vendido, que tamén é esa. É sorprendente. É dicir, algo aí sí que é verdad que é para plantexar. E Ribeiro, que? Ribeiro, unha das, bueno, a denominación de orixe máis antiga de Galicia, unha das máis antigas de España, con máis historia vitivinícola do mundo. Estuvo aquí, baixou, agora volve a resurgir con forza. E eu creo que tamén é unhas das zonas, ao igual que Monterrey, é unhas das zonas a descubrir. É dicir, eu creo que sí que a xente coñece os brancos, pero ainda sorprende a moita xente cando me ven ao restaurante, o que vexo eu, o meu punto de vista. Cando dices ti, pero hai Ribeiro Tinto. Claro, hai Ribeiro Tinto. A xente non se imagina eso. E sí que é verdad que eu creo que tamén é algo a poñer en valor, sobre todo polo que vos digo, porque son unhas das denominacións de orixe máis antigas, e tanto no Ribeiro como na Ribeira Sacra sí que creo que hai algún tipo de non sei se falta a mellor pola nosa parte dos sumilleres de comunicación hacia o cliente, non o sei, pero que creo que é un traballo que temos moi importante, que creo que temos que dar visibilidade, e aparte que é un patrimonio cultural e histórico que non o teñen en outro lado, que nos podemos vender eso. E ao final, cando ti vendes un viño, é cando vendes a historia. E aquí temos historia para aburrir. É dicir, entonces, creo que é importante que darlle unha voltiña a isto, non? Bueno, que busca o consumidor?
o que vexo, bueno, eu, o que falaba, é moi importante o marketing, evidentemente, vendelo. Temos, e a nosa labor como sumilleres é esa, é coñecer os proxectos, visitalos, pisar o viñedo, probar os viños, e para poder ti transmitilo. Eso é evidente, non? Os viños, eu creo que o que temos en Galicia ao final é que ti cando probas un viño galego sabes que estás en Galicia, sabes, transmítese ese punto atlántico, non? Ao final, dentro de que a influencia máis importante está nas Rías Baixas, por suposto, pero ao final todas as outras denominacións, dentro de que a mellor Ribeiro ten ese punto máis mediterráneo, igual que Valdeorras, igual que Monterrey, pero sempre ten a influencia atlántica, que o que fai é que sexan viños dentro de que hai a mellor estrutura, sexan frescos, que non te aburran, que podas beber. Es que son viños de trago largo, é dicir, é verdad, son viños de disfrute, non son viños con alcohol, moita extracción, non, todo o contrario, son viños amables, son viños de disfrute, son viños que abrazan. E non só que temos que invitar os clientes como sumilleres que abracen o viño tamén, non? Ao final, eu creo que temos todos os estilos de viño, por eso puxen este tipo de copa, non? En Galicia, perdona, que había quitado a miña nai, que estuve con fiebre onte e está preocupada. Por que puxen esta copa de viños? A sorte que temos en Galicia é que temos viños de todo tipo, para todos os estilos, e para todo tipo de xente, para iniciados, para xente que xa máis experta, para xente que non... É dicir, é que temos viño para todo o mundo. E creo que non temos que cerrarnos, que non temos que ter a mente aberta a isto. E, como dicía antes José Luis, eu creo que agora tamén temos como unha moda un pouco máis tal do tema dos sulfitos, todo isto. Evidentemente, eu creo que é un tema importante a tocar, porque sí que é verdad que se está criminalizando un poquinho este tema, é dicir, dos viños feitos de maneira tradicional, convencional, como queredes chamarlles, pero que son necesarios. Evidentemente, eu creo que canto menos químicos lle botemos o viño e todo isto, é mellor, porque vai nos sentar mellor, evidentemente. Crédeme que seguramente os viticultores que teñen que utilizar sulfatar, non sei cantas veces, como din, botarlles botarlle mau, non? Non sei como lle din, bueno, pasadas, como lle... non lle fai gracia. Non lle fai gracia, o que pasa que é necesario, é dicir, e creo que non hai que deixalos atrás, é dicir, evidentemente, eu creo que ten que haber unha convivencia entre todos, non? E eu creo que o bo que temos en Galicia é isto, que temos diferentes estilos de viño para todo o mundo e creo que hai cabida para todos. Vale. Outra cousa importante que se me olvidaba aquí, pasa que claro, que xa o dixo José Luis, pero bueno, que busca o consumidor hoxe? Eu creo que ao final temos unha conciencia moito de autocuidado. Ahora, antes, bueno, pois todo o mundo salía hasta as 8 da mañá, o día seguinte non se facía nada, ibas a tomar o vermut, Ahora non, eu creo que tras a pandemia as nosas costumes cambiaron, ahora a xente xoven xa non sale tanto. Cambiou un poquinho todo isto e tamén cambiou un poquinho o consumo. Eu creo que sobre todo, non sei, a min pásame, eu vexo, desde que foi o da pandemia, eu a xente que ven ao restaurante, ven buscando sempre como algo, o famoso kilómetro cero, o famoso todo ecolóxico, todo un pouco isto. E en Galicia, o minifundio, eu creo que é unha cousa que temos que defender, porque eu creo que é unha cousa pola que podemos enganchar a moito público, porque a xente está máis concienciada con este tema.
eso, como os digo, co autocuidado, e o minifundio vai un pouquiño nesta línea. Refírome a que ao final defende un pouquiño un patrimonio cultural e creo que é un momento de aproveitar esa esencia que temos porque a xente está moi conectada con ese tipo de cultura, non? Territorio ou verdade? Dilemas para o futuro. Bueno, esta é unha invitación á reflexión, evidentemente. A ver, creo que nos, como vos decía, somos un ponto, somos o ponte entre o viño e a quen o vendemos, a quen o bebe. Creo que somos nós os responsables de transmitir o traballo que hai detrás dos viticultores, non? As emocións tamén, a paisaxe, a cultura e sobre todo a verdade, non? Ten que haber unha verdade sensorial que o respalde, porque se ao final nos contamos unha película aquí le ponemos todo o énfasis, pero depois pos un viño que non corresponde, pois evidentemente non, ten que ir todo da mau. Pero sinceramente eu creo que en Galicia temos a sorte de que ao final somos un emblema, Galicia calidade, non? E eu creo que eso o defendemos sempre. Aquí, hasta un viño máis malo que tomes, pois non suele estar tan malo. É dicir, é que é un pouco eso, non? Ao final temos a sorte que sí que é verdad que como vos dicía, que temos a sorte que temos unha gran variedade de castes e aínda por riba moita diferencia orográfica, entonces, bueno, pois, hasta o máis malo, pois. Entonces, eu creo que como sumilleres temos que, non debemos de impoñer o noso gusto, todo o contrario, eu creo que temos que facer chegar o mundo do viño pasa, como os dicía tamén antes, co tema de que a xente o autocuidado, sí que é verdad que non sei se hai algún restaurador máis por aquí o notará que o consumo do viño sí que é verdad que baixou un pelín co tema tamén este autocuidado, é dicir, ten o seu punto bo e o seu punto malo. E creo que temos que facer que a xente consuma máis viño. A forma de facer de que a xente consuma máis viño é facerllo chegar dunha forma amable, sinxela, con humildade e sempre contando unha historia. E iso é unha labor que temos importante os sumilleres e que ás veces pecamos un pouco deso. Bueno, pois a mellor de querer impoñer o noso criterio ante o gusto do consumidor. E creo que ao final pois é eso, é ter que abrazar un poquinho o viño para que eles tamén o abracen e que non se perda esta cultura que temos vinícola. Que retos temos para o viño galego? Eu creo que temos, bueno, tres puntos clave aí que é necesario, non? Plantexar. Un é o cambio climático, ao final, pois, sí que é verdad que é unha realidade. E, bueno, pois, ao final, isto faiche repensar, pois, moito eso. Repensar, pois, as variedades, as castes, as altitudes, a viticultura, os manexos, como traballar, non? E, sobre todo, repensar variedades, pois, está comprobado que, ao final, estáse volvendo as castes ancestrais. E é bonito, non? Que o cambio climático, dentro do malo que trae, pois, isto sí que nos está dando este punto. Despois, bueno, pois outro tema importante, que é a despoboación rural. Ao final, pois, hai zoas que están máis afectadas por isto que outras. Ao final, eu creo que Rías Baixas é unhas das zonas que, pois, menos problemas ten desto. De feito, creo que por eso, non sei se vos estáis de acordo, pero creo que por eso, a mellor, porque hai relevo xeneracional, están funcionando, hai moita xente xoven nesto, e creo que eso, ao final, pois, dalle ese impulso á denominación, á zoa, que a mellor outras zoas rurais
como pode ser Ribeiro, como pode ser Monterrey, pois ao mellor lle falta. E isto sí que é un tema importante, porque ao final non sei como se podería atallar isto. Non sei se con algún tipo, non o sei. A min aquí escápaseme, porque sí que é verdad que traballar a viña é complicada, non é un traballo... Un momento no que estás asentado sí que seguramente pues, vives moi ben, pero hasta que chegas a ese momento é un traballo sacrificado, moitas horas, moita inversión e pouco rendimento. Entón é complicado meterse nun proxecto no que tens que deixar toda a túa alma para sacar unha rentabilidade a moi longo plazo. Entón é un tema complicado. Eu creo que a mellor aquí é o que máis perigo lle vexo eu o tema do noso patrimonio cultural, non? E pois a globalización, claro. Eu creo que aquí, bueno, nesto eu creo que non temos tanto problema, é dicir, eu creo que aquí nos diferenciámonos totalmente, como os dicía, cando pros un vino galego sabes que estás tomando algo galego. Entón eu creo que aquí sí que é verdad que non temos ese, como pode pasar noutras zoas ou como pudo pasar noutros momentos co tema do comercio internacional, do momento Parker, desas extraccións. Aquí sempre nos alexamos un pouquiño deso, tuvemos esa sorte de que sempre nos diferenciamos, pero bueno, non podemos perdelo de vista. Eu creo que temos que telo sempre, manter esa esencia nosa e saber quenes somos e a onde imos, non? Eu creo que estes puntos, estas debilidades, pois temos que tomar como uns retos, non? Son oportunidades. Pois, como os decía, pois eso, recuperar as variedades olvidadas. Creo que é necesario innovar sen perder a alma. O que vos decía, para que haxa un relevo xeneracional, eu creo que é importante innovar nas novas viticulturas, os conceptos novos, non sei. E o máis importante é construir un relato sólido, como comentaba antes José Luis, de saber contalo, de falarlo e de non ter ningún tipo de complexo do que estamos contando e falando, porque somos a envexa de toda a península. É dicir, ao final, ahora todo o mundo se quere parecer a Galicia e nós non o vemos, somos os primeiros que non o... Se foran os italianos, os franceses, xa vos diría eu, pero nós non sabemos, aínda non o queremos, entonces non o sabemos decir, non? E, bueno, eu creo que o futuro do viño galego, pois, dependerá da capacidade de adaptarse con sensibilidade, pero sen perder a nosa esencia. Como nos ven o viño galego no mundo? Bueno, a ver, a nivel internacional, como os decía, Rías Baixas é o que nos marca, non? É o que un poquinho que está no mapa, é o que nos pon, o que pon Galicia no mapa, Rías Baixas. É dicir, temos que agradecer, eso desde logo, pero ao final eu creo que o que vos decía, isto, as que chegan, sobre todo, son as grandes bodegas, que ao mellor son as que non nos representan a Galicia o mellor o que nos gustaría, non? É dicir, eu creo que aínda que, bueno, sempre agradecidos a eles, pero é o que vos digo, eu creo que ao final pois son un poquinho máis as bodegas máis grandes, que ao final son un poquinho as que carecen un poquinho máis desa esencia galega, por decirlo de alguna maneira. E venos como un poquinho eso, como un viño fresco, gastronómico, de calidade, pero viño blanco. Nos ven como viño blanco, non hai tinto. Vale, le doy caña. E despois en España, que o bo que temos en España é que somos a rexión vinícola que ten o precio máis alto nos mercados. É dicir, tanto en Horeca, hostelería, somos os que temos o precio máis caro. Así que, bueno, eso é unha boa... O precio máis alto, non máis caro, perdón. Eso é unha boa nova, é dicir, ao final, sempre o que digo, Galicia calidade, Galicia non podemos renunciar a eso, é o noso pretexto, entón, pois eso é unha cousa importante, é un poquinho o que fala deso, así que vou pasar, vale? E, bueno, nada, para acabar, pois nada,
dicirvos que, bueno, eu creo que o futuro do viño galego non está só no que plantamos ou exportamos, sino tamén no que sentimos e como transmitimos. É o máis importante, non? A nivel sumiller. Galicia non precisa disfrazar os seus viños, só necesita contalos con verdade. E aí os sumilleres pois temos unha misión, que é ser pois os altavoces desta verdade. Nunca impoñendo o noso gusto, senón sempre pois intentar emocionar ca historia que temos, que é increíble. E nada, eu creo que cando o viño galego é auténtico, se expresa con liberdade, pois ten unha voz que non se parece a ningunha. É dicir, ao final, cando estamos ante un gran viño galego, non ten que lle faga competencia. E, bueno, pois creo que temos que defender isto, e, bueno, o meu desexo sinxelo é que non deixemos que esa voz se perda entre etiquetas, modas ou mercados, que non nos deixemos pois un pouco esa globalización que non nos afete, que seamos un poquinho que sigamos no noso camiño, evidentemente, porque creo que entre todos, entre os viticultores, os sumilleres, distribuidores, amantes do viño, temos que escoitar con respeto, compartir con paixón e defender con criterio, porque, xa vos digo, en Galicia temos o territorio máis codiciado para os demais. E, bueno, eu creo que en Galicia será un dos grandes territorios do viño, non do pasado, senón que vai ser do futuro. E, bueno, sin máis, espero que vos gustara. Gracias pola vosa atención. Moitas gracias, Carlota. Galicia non necesita disfrazar os seus viños, sino contalos con verdade. Nos quedamos con ese titular para despois seguilo na mesa redonda. Vamos tomar un cafeciño, 20 minutos, e volvemos despois xa con Sergio Montalá. Moitas gracias.